Dende o pasado mes de agosto, o sector dos centros sanitarios veterinarios ten por fin un convenio. Aleluya, aleluya. Pero resulta que a ti tamén che importa. E vouche explicar por qué. Son Guillermo Campos. E se tes animaliños que forman parte da túa familia, esta é a túa canle, veterinario de familia. Todos temos esa imaxe de que os veterinarios somos profesionais que estamos tremendamente implicados co benestar dos vosos animaliños e que somos moi conscientes do papel tan importante que poden ter dentro das familias, dentro do corazonciño das persoas. Pero eso, que é certo, non quita que sexamos tamén profesionais sanitarios con unha exigencia técnica e emocional moi importante. É particularmente duro. Quero decir que pode ser nada máis que un dato no aire, que a nosa profesión dentro das profesións sanitarias multiplica a taxa de suicidios das outras profesións que podemos considerar máis ou menos equivalentes. En xeral, nos países desenvolvidos é unha das profesións que ten máis risco de suicidio. Nada máis que pensar en por que sucede isto, por que será isto así. E que ademais en España as condicións eran particularmente duras. Ao non haber convenio, que estaba sucedendo na práctica que non se cumplía nin o estatuto dos traballadores. A disponibilidade que se exixía ou que solía haber na práctica era moitas veces prácticamente indefinida. Os turnos de traballo podían ser eternos e os salarios podían ser ridículos. De feito, segundo as estadísticas do Ministerio de Traballo, era a profesión que precisaba un título peor pagada en España. Andaba polo entorno dos 1.100 euros. Agora co convenio, pois imos ter unhas condicións en canto a turnos, disponibilidade, horarios, pois máis ou menos as que marca o Estatuto dos Traballadores. E imos ter uns salarios que eu creo que son mínimos razonables. Quero decir, xa os auxiliares van gañar claramente por encima de 6.100 euros, un veterinario generalista vai ganar no entorno de 1.600 e un veterinario director vai ganar no entorno de 2.000 euros. Que te importa a ti todo isto? Buena pregunta. Pois primeiro que a disponibilidade dos centros vai ser diferente. Quero decir que non podemos esperar que un pequeno centro veterinario este disponible sempre e que este particularmente veterinario que o que che leva as cousas este sempre disponible para ti. A ver, hai autónomos que como os autónomos, eu son autónomo, como non temos horario nin data no calendario, pois ao mellor, pois, non sei, se sacrifican até o absurdo. Pero os tempos que describiu James Herriot nos seus deliciosos libros, pois xa pasaron. O sector ten que cambiar e vai haber moitos centros que non fagan urxencias, outros centros que as van facer concentradas en turnos, de maneira que pois chames a todo o centro e te atenda dentro de un grupo de centros o que este de urxencia, e sobre todo que vai ser o que predomina a medio plazo, por lo menos nas zonas onde haxa unha poboación suficiente como para mantelo, vai haber centros que se dedican a facer urxencias e que estén abertos 24 horas. De maneira que pois teremos o noso veterinario pois para todos os días, como digo, o noso veterinario de familia, teremos veterinarios especialistas, que o que sei, imagínate que tu veches nun animaliño unha fractura que necesita unha operación, pois vas a un traumatólogo. Teremos centros hospitalarios ou centros de urxencias que estén abertos 24 horas e especializados nese tipo de traballo que realmente é particularmente exixente. A outra cosa que nos vai influir, pois tendo en conta que a media do que cobran os veterinarios pois vai pasar de 1.100 a, imagínate, 1.600 ou 1.700, e sabendo que os salarios son aproximadamente o 40% dos gastos dun centro sanitario típico, pois os precios en moitísimos centros van subir. Supoño que estaredes pensando que estou perdendo, estáme fastidiando que isto cambie así. Pois non, ímonos facer máis profesionais, non só no tema sanitario, sino no tema de administración e xestión. O que temos que pensar non é que se vai ser máis caro, sino que ata agora foi un pouco demasiado barato. No siempre se trata de dinero. Esperamos que este tema nos teña resultado interesante
Esperamos que se vos gustou nos dedes likes, esperamos que vos suscribades. Estamos retomando a actividade desta canle e queremos facela de outra maneira moito máis participativa, porque queremos que o veterinario de familia pois sexa unha familia, que participedes, nos propoñamos temas, nos fagades preguntas, podedes enviarnos fotos ou vídeos dos vosos animaliños e xa os nosos amigos que veñen a Veterinario de Poio poderán incluso participar nos vídeos e explicarnos por que os seus animaliños son tan interesantes. Así que, familias, espero vos no próximo vídeo.